Nestas exposicións ponemos en valor a cultura galega, ademais de que tamén a labor dos nosos arquivos, como elementos fundamentais, non? A veces son os menos coñecidos, un importantísimo espacio cultural de un gran valor patrimonial, histórico e social en Galicia e, por lo tanto, bueno, pues, o compromiso da Consellería é seguir mantendo o noso firme compromiso, porque é importantísima a labor divulgativa que se pode facer a través dos arquivos. É importante que teñamos unha programación propia, eu sigo insistindo, que teña, por suposto, cada vez máis calidade, que permita que todos esos fondos que están depositados poidan sair á luz e poidan achegarse cada vez máis á nosa sociedade. Por iso, pues, buscamos esa pluralidade, esa diversidade, esa calidade que poña en valor estes grandes xeradores de cultura que son os arquivos de Galicia.